Eu viña a TikTok falar de amor, filosofía dos afectos, non é? Bueno, viña a falar do que me dera a gana, que preso o TikTok é meu, sempre o digo. Estaba facendo unhas cousas e tiña un podcast onde entrevistaban a Elsa Punset. Eu fun a seguidora máxima de seu pai, de Eduard Punset. E daquela agora que me sentei, lembrei que eu teño este libro de Punset, El viaje al amor. Está moi guai porque, ademais, é que Punset era unha persoa que sabía tanto. Enfoca todo desde a neurociencia, sí. É guai porque é como a mí me gusta. Déixateme de romanticismos, non? Somos sistemas nerviosos que imos coexistir, que nos imos corregular, que imos compartir. E Punset sempre foi iso. Eu creo que por iso eu nunca fui romántica, porque xa de moi nova compraba as revistas todas nas que escribía Punset e tal, porque me reguete encanta. No final do libro fala das fases dunha relación. Mais como para construir, non? Iso social. Pero Punset non era romántico. Eu tampouco. A primeira etapa sería a de fusión. Pouco que dicir. O que é un namoramento, todo o mundo sabemos. Ou de repente alguén resulta atractivo, caiche ben, quero coñecer esta persoa. Se estás aberta ou aberto a construir unha parella. Que esa é unha das cousas que hoxe todo o mundo está disposto a esa primeira fase. É máis, en esta trampa non caiades. Hai moita xente que di que non están abertos para unha relación, xa se deron conta que non están feitos pro amor, etcétera, pero danlle para diante a fusión. Que o que viña falando de Bauman sería a conexión. A conexión que nunca vai chegar a ser vínculo, porque logo viría a segunda etapa. Escribiu Punset. La segunda etapa está caracterizada por la construcción del nido. Se asumen nuevos compromisos que garanticen una infraestructura adecuada a la vida en común. Si es preciso, se cambia de lugar geográfico o incluso de trabajo. El amor se expresa menos en besos y caricias, que en la primera fase, y más en desvelos, trabajo y contratos que cimienten unha plataforma común sostenible. Mais aló do niño, como a vivir, non? Os proxectos comuns. Unha plataforma de vida, xa está, conectamos, houbo fusión. E daqui para diante, somos dous sistemas nerviosos, isto non dixo Punset, isto dixeno eu, que tamén son moi de lóxica e funcionamento cerebral. Somos dous sistemas nerviosos que para estar ben, para que eu non me desregule, preciso estabilidade, non podo vivir na incerteza. E agora, que imos facer, non? Que somos? Cal é o noso proxecto? Imos convivir ou non imos convivir? Xente nova, queremos ter fillos, non queremos ter fillos? Como nos imos organizar? Eu estaba pensando que hoxe o máis da xente simplemente fai esa, e Bauman conecta moi ben co que di Bauman, non? Isto é máis vello, pero conectan, hai fusión, e despois non hai contratos, non hai compromisos, non hai construir esa plataforma de vida na que andamos tranquilas, sí? Que sabemos que non caemos. E se aguantas, a tanto como ti aguantes de incertidumbre, tanto che vai durar ese amor, que non é amor. Porque o do primeiro non é amor. Logo viría a fase 3.
consiste en la delimitación negociada de los campos respectivos de libertad. Agora, xa sei que ti vas ao pádel, ti sabes que eu vou ao que sexa, e imos negociar os nosos campos de liberdade, onde as vidas converxen, onde as vidas se separan, enténdese, está delimitado. E digo algo moi bonito no final, non vou ler todo o que di. Se trata dun proceso lento e complicado, cuyo resultado suele venir dado por la propia experiencia cotidiana. O amor, cando xa es parella, non é un camiño a ningún lado, xa é a vida. É dicir, a experiencia cotidiana é o propio resultado de se estamos respetando, pois, eses límites en canto a liberdade e todo iso. E pareceme super chulo, porque non é romántico, pero é científico. É científico porque todo o libro é neurociencia. E daqui, agora xa que me sentei un anaco, inda fun a Byung-Chul Han, La agonía de Leros, que eu recomendo moito este ensaio, unha cousa así que me conectou, que tampouco é tan fácil conectar estas dúas cousas de memoria, e di, la sociedad de la información es una sociedad de la vivencia. Y también esta última es aditiva de adicionar, y acumulativa. En eso se diferencia de la experiencia, que con frecuencia es única. La vivencia no tiene ningún acceso a lo completamente distinto. A vivencia é un scroll infinito. Ti agora, fase 1, fusión, namoramento. Imos a un concerto, imos ao cine, imos o que sexa. Un scroll en parella. Sí? Experiencias. E logo, na fase 2, hai que adquirir compromiso. Por exemplo, sobre desas experiencias hai que unilas. Se non o faz, ti sigues tendo unha relación que é un scroll infinito de acontecementos. Que ademais son, pois, como o propio algoritmo. Un pouco ao chou. Aparecen, non desaparecen, sí. Non os podes predecir realmente. Por facer así un símil, é bastante interesante. E a cultura do next é tamén un scroll de vínculos. Por iso non é experiencia, non? Que sería única, que te conecta co distinto. Sería un scroll de persoas, como se mudase o algoritmo. Agora deille like a un vídeo de cabras dos picos de Europa e xa me saen cabras. Sí. Pois agora pasei dun vínculo a outro, era outra temática, deille like, fixen fusión, conectei, e agora teño un scroll de cousas, sí? Novas vivencias. Pero é sempre unha repetición. Logo é consumo. Consumo de vivencias, consumo de vínculos. É unha mente moi capitalista. É unha mente moderna. Logo é un sistema nervioso que non obedece o que necesita para regularse. Aquí, porque me conectou e me lembrou, porque Elsa Punset falaba do corpo que está todo o tempo mandándonos sinais. Eu pensei como ti coñeces a alguén e no namoramento ti non necesitas a consistencia, non? É que eu nunca tive en namoramento. Pero bueno, este é un tema, eu sei que se fago unha hora de rexouba, así para explicar por que ao ser tan racional non sufres ese namoramento. Pero poñamos ao principio, efectivamente, non, ti tes toda a túa vida sin esa persoa e a persoa chega daquela, vala integrando por aí.
está ben o scroll. Pero, cando iso se alonga, é aquela cousa da novedade baixa, e se a persoa non che dá iso que necesita todo ser humano, que é certeza, esas cousas básicas dun vínculo, que é a seguridade de que a persoa me quere, me respeta, conta comigo, é dicir, pertenza real humana, o corpo sí que te avisa, chega esa ansiedade. E gustábame, como explicaba a Elsa, porque esa ansiedade é o teu corpo dicindo que isto non é bo para ti. Aínda Punset diría que as persoas que saben separar amor de desexo son máis sensibles ao desamor. Cando ti és moi racional e podes diferenciar que desexas algo de que amas algo, e cando xa chega esa ansiedade e ves que non é un vínculo, porque a ti un vínculo, cando é vínculo, dache tranquilidade, estabilidade, esa ansiedade diche, non, por moito que o desexes, iso non é bo para ti. Porque unha vez que non che dá, é que isto é así, desenamoraste. Unha persoa se empeza a vir, non sei que, ti desenamoraste. Isto tamén é neurociencia. Sí, pero claro, tamén é neurociencia a adicción que provoca a intermitencia. Vai, ben, e aí está máis cerca do desexo. Eu desexo que volva, eu desexo que me conteste, eu desexo que me elixa. Esta cousa tan das mulleres, non? Pero non o amo xa. Porque non podes amar a unha persoa que non che está dando estabilidade. Ti, aí, o teu sistema nervioso negocia consigo mesmo o medo. O medo que tes, o abandono. E normalmente comeza tamén a negociar consigo a elaboración da dor dunha persoa que xa te abandonou. Porque resulta que un día non che contestou, que falábamos dos ghostings intermitentes tamén. Non che contestou nunha semana ou en 15 días e activou unha ferida en ti de abandono. Ou fíxoche unha tranjallada destas evitativas, logo rexeitoute. Activou unha ferida de rexeitamento. E ti, como a sistema nervioso que és, estás xestionando ansiedade por un tema químico adictivo e estás xestionando a dor da ferida. Pero ti xa sabes quen te feriu. Ti esa persoa non a amas. Non. Desexo, sí. De onde nace? Dunha neuroquímica moi perigosa. Nunca romántica, sempre racional, baseando o amor en que somos sistemas nerviosos. É bonita esta declaración de amor. O teu sistema nervioso séntalle ben ao meu sistema nervioso. Isto sí que é bonito. E isto, además, non o podes dicir ao principio. Hai que entrar na fase 2 e ver como iso se desenvolve, e aí podes dicir, encántame o teu sistema nervioso moreno. Sabedes por que os homens non me queren, non? Porque é así.